un no sae do seu asombro cando escoita a un responsable do Partido Popular subir aquí e decir que os empregados son o seu principal objetivo, será para afogalos, porque para axudalos pouco, a maior para axudalos a que se estopen máis acompañados na cola do desemprego. E ademais que vostedes non veñen aquí, ni o Partido Popular utiliza o desemprego de forma electoralista. Home, eu lle pediría que se eso é así, lle pida ao señor Rajoy que vaya outra vez a cola do desemprego a sacarse unha foto como fixo nas campañas electorales anteriores. Bueno, a mellor é que xa non pode ir a cola do desemprego a sacarse unha foto, porque como Partido Popular, o que estamos desempregados, sobre todo as colas que demostran que desempregados, eliminou as colas, porque agora temos que pagar os que estábamos no desemprego para solicitar unha cita e ir ao INE. Temos que pagar por esa chamada. É unha política do Partido Popular. Sabe xo canto lle preocupa o Partido Popular o desemprego e os seus desempregados. E tanto é así que vostedes que inhabilitan a oposición para facer propostas como se a oposición estuvera aquí porque queren eles, sin ter en conta que foi votada por milleiros de galegos igual que vostedes, e, por lo tanto, é absolutamente antidemocrático, pero vostedes veñen de onde veñen inhabilitar a oposición para facer as propostas que queiran. A oposición pode facer as propostas que queiran, igual que vostedes fan a política, perdón, iba a decir a que queiran, pero vostedes non fan a política económica que queren, fan a política económica que lle mandan as operacións internacionais e a Unión Europea. Por lo tanto, é absolutamente lamentable esos argumentos cando a oposición si que ten iniciativa propia, debate político, e o Partido Popular o único que fai é trasladar as políticas dos seus amos, de aqueles que lle pagan a vostedes as campañas, de aqueles que lles vostedes mantenen a vostedes as iniciativas. E é curioso que o Partido Popular fale de desemprego cando o modelo de emprego do Partido Popular é Eurovegas e utiliza ademais as sedes do Partido Popular para decirle a xente que vai ali a deixar o seu currículo, ou cando utiliza os concellos do goberno como o Concello de Vilanova de Arousa para decirle aos traballadores de Vilanova de Arousa que se queren traballar nun suposto futuro polígono e nun suposto centro comercial que se vai esperar en Vilanova de Arousa, tiñan que ir ao Concello directamente os concelleiros do Partido Popular e sale o currículo. Ese é caciquismo, absoluto caciquismo, pero bueno, de verdade que estuvemos moitísimos anos neste país gobernados por un cacique que ademais era un anterior goberno fascista e, polo tanto, a mellor esas cuestións siguen na súa dinámica. Pero foi xo, dixo, non fai tempo, dixo que íbamos ter un 2010 malo, un 2011 malo e que ao final de 2012 empezaríamos a crear emprego. Eso dixo, dixo, non fai moito tempo. Claro, desta vez xa dixo que non, que daba por perdido tamén o 2013. Hasta cando van a seguir enganando a cidadanía? A vostedes lles dá igual os sentimentos dos empregados. A vostedes o único desempregado que lles dan un pouco de pena é o señor Bárcenas. E como lles daba pena que estuvera desempregado, lle, como foi? Lle prorrogaron a liquidación en forma de contrato que ademais pagaba a Seguridade Social. Claro, é o único desempregado que a vostedes lle dá pena. É dicir, a vostedes lles dá pena os desempregados que poden contar a cidadanía como teñen financiación ilegal, como utilizan mecanismos de contratación un tanto irregulares ou como, por exemplo, as empresas que fan as obras públicas acaban entregando axudas ao Partido Popular para que a súa vez entregue sobres aos grandes directivos do Partido Popular. Eso é a realidade do Partido Popular. Por lo tanto, para aquí, para que sexas atendido e sexas tido en conta como desempregado, tens que ser desempregado do Partido Popular, porque aí sí que tens unha legislación laboral bastante suficiente e un salario bastante importante, non? Esta persoa que teña un salario diferido en base a unha indemnización diferida, creo que cobraba 20.000 euros, claro. Vostedes nos dicen que ahora, por cuestións da crise e ademais por ese tema de austeridade, non se pode gastar tanto en políticas activas de emprego, claro. Cando falan de austeridade, vostedes deberían de falar da reunión de onte da xente do Partido Popular no Hotel Ritz. Unha austeridade que, por certo, foi a 30 euros o cubierto de desayuno pagado por empresas de electricidade ou empresas que están vencelladas coa privatización da sanidade. Ese é o modelo, mellor por ese tema da austeridade. Vostedes foron quen de gastarse esos 30 euros por cabeza no desayuno e, ao mellor, por tema da transparencia, marcharon por a porta de atrás en vez de por a porta de adelante. Ese é o modelo político do Partido Popular. Pero a proposta que nos trae aquí o Partido Socialista, que nos vamos a apoyar, xa anunciamos o noso apoio, ten que ver con unha cuestión fundamental, que é a formación para desempregados deste país. E mire, vostedes, a través do decreto 122/2011, eliminaron os centros comarcais de emprego para crear centros provinciais, que é o modelo que vostedes siguen, ese modelo da diputación, que son os vosos centros de colocación, as diputacións provinciais. Vosotros, cando entendedes de centros de colocación, entendedes as sedes do Partido Popular para recibir currículos e as diputacións onde tedes o goberno tamén para colocar o vosso entorno. Ese é o modelo de colocación do Partido Popular.
Pero fíxense, ademais chega aquí o representante do Educativo Plan e decir que eles van a facer cursos para desempregados que dan acreditacións profesionais. No ano pasado, solamente o 58% dos cursos tuvieron acreditación profesional. Pero además, ustedes que se van a hablar aquí los resultados de esa formación para desempregados y que van a hacer tanto para que tomen empleo, no primer trimestre de este año, en todo el país, solamente hay 15 cursos en las oficinas de empleo de todo el país. 15 cursos. En la provincia de Pontevedra, este todo balance de cursos que pueden presentar. 2 cursos en un trimestre. Esa es su preocupación por los desempregados de este país, que ya llegan a 300.000 y con sus políticas, que hoy le pido que cambien, pronto serán una morea que va a ir mucho más allá de los 300.000. Pero yo mantive ya alguna vez que a ustedes les interesa que exista desempleo. Ustedes lo que quieren es que existan desempregados para que aquellos empresarios que no tienen escrúpulos, que os hay, igual que os hay también vos empresarios, utilicen el desempleo como modena de cambio para peores condiciones laborales. Y ustedes fueron quien de apoyar una reforma laboral que único está haciendo es incrementar los despidos y empeorar las condiciones de trabajo del conjunto de trabajadores. Ustedes saben que a día de hoy en este país, ontem mesmo, se estuvieron despediendo trabajadores simplemente porque dijeron que no estaban de acuerdo en baixar su salario un 10% en empresas que era beneficio. Bueno, pues eso o permite a su reforma laboral. A su reforma laboral, que fue una reforma para el despido, o que pretende o vexo o vello alegre do Partido Popular. Xa temos despido libre e vostedes o que queren é despido gratuito. Eso sí, o despido gratuito que non se xa para os que traballaban no Partido Popular e que teñen información privilexiada de como se gastan vostedes en canto a financiamento do seu partido. Esa é a realidade da política do Partido Popular. Pero ademais, esta reforma laboral e as súas políticas económicas fixeron non só que teñamos menos emprego neste país, sino que o emprego que teñamos sea de peor calidade. Como se concibe que neste país hayamos recedido desde os últimos anos de goberno do Partido Popular a costes laborales de 6 anos? Entre os beneficios das empresas incrementan en moitos casos os costes laborais e por lo tanto os beneficios dos trabajadores son moito peores. Por primeira vez en moito tempo xa son meirantes as rendas do capital que as rendas do traballo neste país. E por qué? Porque esa é a ideoloxía que hai detrás do Partido Popular. Ser capaces de unha situación de crisis seguir estrangulando os traballadores para que a diferencia de ganancia salarial dos empresarios veña precisamente do que deixan de ganar os traballadores. E nos pedimos unha política laboral distinta que hai que fazer neste país e canto antes unha banca pública que sea capaz de soltar o crédito ás empresas que necesitan, as pequenas empresas, as medianas empresas, as empresas familiares, a esos autónomos dos que ustedes vienen a defender, pero después afogan financieramente. ¿Cómo se puede tener el descaro de venir aquí y decir gilipolleces? Se puede decir gilipolleces, ¿no? Porque usted lo dijo antes. Y se puede decir que fue un gilipollez venir aquí a decir, por ejemplo, que ustedes apoyan a los desempregados que quieren hacerse autónomos, pero que resulta que muchos desempregados que se hicieron autónomos y solicitaron esa aportación para inicio de actividad del año pasado todavía no lo cobraron. Y sin ningún tipo de criterio. O lo que recibieron es que no hay partida orzamentaria y por lo tanto ustedes concedieron esa subvención, pero no la cobran. Bueno, esa es la realidad de cómo ustedes financian o ayudan a los empresarios de este país. Sí, yo te reconozco ayuda, pero después no te pago porque no hay partida orzamentaria. Esa es la realidad de muchos de los emprendedores de este país, a los que ustedes les están además llegando a una situación de absoluto colapso. E di a proposta tamén do Partido Socialista e nos apoiamos que é necesario impulsar políticas de inspección de traballo que persigan o fraude. Mire, neste país é unha situación que se debe atallar canto antes. O número de eles que se presentan neste país está crecendo de forma exponencial. E unha boa parte dos que se presentan neste país son de reducción de xornada. Pero que casualidade, reducción de xornada para que o empresario non pague a cotización da reducción de xornada que se reduce no ERE. Pero eso sí, ao mesmo tempo se está obligando aos traballadores deste país que teñen unha reducción de xornada a seguir traballando as 8 horas se queren continuar no seu posto de traballo. Pois eso, non estamos de acordo que hai que perseguir ese fraude. Que é necesario que as inspeccións, como é por todas, vayan a todas as empresas deste país que teñen eres de reducción de xornada e comproben se eses traballadores en realidad están facendo reducción de xornada. O que comproben, por exemplo, moitas das empresas deste país que teñen eres por situacións económicas e que eses eres son de reducción, continúan facendo horas extras. Eso está no día a día deste país. E onde está o traballo da inspección? Pois absolutamente colapsado. Por que? Porque durante moito tempo o Partido Popular foi incapaz de poner encima da mesa o orzamento necesario.
día que as verbas da alternativa poñan nerviosos aos grupos do Partido Popular, non pasan por unha para tanto. Espero que a miña veciña este en perfectas condicións, porque boa falta lle fai a xente Mirá García poder ter alguén do Partido Popular que defenda as súas políticas no Concello, porque últimamente non as defende moito nese Concello. Estaba plantexando a necesidade de incrementar os orzamentos para a inspección de traballo pola situación de fraude continuada nos EURES deste país. E, polo tanto, nosotros decimos que é absolutamente imprescindible non só plantexar políticas cercanas á cidadanía e cercanas aos desempregados para que se digan unha vez por todas e se habiliten aqueles cursos que son necesarios en cada entorno. Os poño un exemplo, un dos poucos cursos que está aprobado na miña provincia ten que ver con limpeza de mobles, cando a nosa provincia, onde sí, que agora, a día de hoxe, se pode generar emprego en o sector primario, directamente na agricultura e nas nosas rías, con miles de postos de traballo que se podrían crear en un mes se houbera unha política correcta. Pero nos, ademais, decimos que é absolutamente imprescindible que a política de inspección deste país se leve a comprobar o que está pasando con esa morea de reducción de xornada, que en definitiva son un fraude para todos. E un deles, un dos que esta Cámara non foi capaz de solucionar por oposición do Partido Popular, que o goberno galego sabe pola denuncia directa das traballadoras e que non queren facer nada, e un ere por causas productivas dunha empresa que seguramente dice que non está producindo como cuca e sigue vendendo ese producto fabricado por as traballadoras e, por tanto, facendo un fraude á seguridade social e o desemprego que está pagando. Grupo autor da